Estamos con Luis Crespo, director do Festival Internacional de Títeres Memorial Juanjo Amoedo. Que mellor día para empezar o festival, para medio comezar, xa comezou onte pola noite co concerto de Tatán, que un día tan soleado como de hoxe. Home, a verdad que unha sorte que para esta 10ª edición teñamos un día tan maravilloso e facer do Día das Letras Galegas, facer unha festa para a Redondela, para o mundo do teatro e para toda Galiza. Como podes ver, as rúas están cheas, non se anda, hai que ir 2 horas antes para coller sitio nos escenarios, e a verdade é que é un traballo de moita xente e aquí mírase reflexado. Isto estamos máis digamos, acostumbrados a velo un sábado ou a velo un domingo. Un martes, festexando o Día das Letras Galegas, dá gusto poder ter un día como de hoxe, pero é inusual ver un martes así de carnaval. É verdade, é un risco, nós como asociación apostamos por facer do martes unha presencia de moitas compañías galegas, como son Tanxarina, Baobab, Cine Masticado, pero tamén con Fanfarria Taquicardia, e ter de artistas invitados, compañías da República Checa e de Holanda, é dicir, eu penso que en algún momento en toda Galicia o Día das Letras Galegas ten que ser unha festa como miras hoxe aquí Redondela. Iso debería de polo menos un par de funcións en cada pobo de Galiza para o Día das Letras Galegas. Tiña que ser máis festa para Galicia, máis escenarios, porque isto ao fin e ao cabo é un ocio intelixente onde a xente enriquecese e o pasa ben, porque aprender e pasalo ben poden ir da man. E a verdade é que é unha opción encher as rúas, as plazas de espectáculos, de títeres, de guante, de fío, de burracos, de sombras, de novas tecnoloxías, hasta un cibor que temos por aí danzante que parece que ten vida. Quero dicir, moita mistura. Pois sí, que non sei se noutras vilas o terán, en Redondela aquí o temos, gracias ao festival. Volvo outra vez, hai que correr a Praza da Torre, a Casa da Torre, a Praza do Campo da Petanca. A verdade é que xa se mezclan os nombres, hacemos de todo, pero é o bo do festival. Claro, moita xente, sobre todo este ano, puxemos un mapa na porta do multiusos, porque claro, temos tantos guiris que non atopan os espazos. Iso é bo, porque hai moita xente que xa colle fama ao festival e sobre todo vir a Redondela nestes días é unha experiencia, porque o espectador o que se leva son emocións, porque cando un disfruta comparte a hora de disfrutar un espectáculo con tantísima xente, iso pasa no cine, Cuchi, pasa neses sitios onde xente que non se conoce comparte o que lle dá o artista, non? E iso, inda que a xente non o saiba, unha pequena luceciña se lle mete no bolsillo. E mellor, nun momento de depresión ou un momento de baixón, esa pequena lucecita que se le metió en el Festival de Títeres, incluso le puede salvar la vida. Pois aí está, dito queda iso que, vamos, de nos en nada, en 30 segundos que quedan, porque hai que vir ao Festival de Títeres de Redondela. Hai que vir porque hai que disfrutar da vida, porque isto máis que un festival podíase chamar un fiestival, es decir, é unha festa da vida, é unha festa do teatro, unha celebración, con toda a súa liturxia, por cada escenario, con unha proposta moi diferente de alta calidad. Pois dito queda, mércores, xoves, venres, sábado e rematamos domingo, pero todos estes días para celebralo aquí en Redondela. Por suposto.